Bueno, boas tardes a todas e a todos e gracias por vir a un acto máis en torno á figura de Enrique Labarta Pose, neste caso, a presentación do libro infantil sobre a súa biografía. Antes de nada, quixera recordar unha frase de Elena Poniatowska, unha escritora mexicana, que di: as mulleres son as grandes olvidadas da historia. Os libros son a mellor maneira de rendirlle homenaxe. Neste caso non estamos a falar dunha muller, pero si dun home que xa a principios do século pasado escribía un longo poema en defensa das mulleres, que, por certo, podedes ler no Centro Sociocultural, xa que se atopa colgado na parede xunto a súa exposición. En dita frase tamén di que as mulleres somos as grandes olvidadas da historia, como foi Enrique Labarta Pose, e o é, e así o atestiguaba xa a prensa de mediados do século pasado. E por último, con este segundo libro, tamén lle queremos ou lle estamos rendendo un homenaxe. Esa que a tarde vai de libros, dende o ano 2020, o Concello leva ou ben editado ou ben apoiado a edición de 4 libros con este que estamos a presentar hoxe. E un quinto que está no forno. Falo de Zas polo miúdo, pois os autores, José María Lema e Evaristo Domínguez, non poden estar hoxe aquí por outros compromisos persoais. Médicos en medicina rural na Costa da Morte, doutro veciño de Baio, Braulio Astrai. Antoloxía poética de Enrique Labarta Pose, de José María Lema, aquí presente, e José Manuel Varela, presentado este ano. E este, o cuarto. E o quinto, pois xa se dará conta del cando saia publicado. Pois ben, hoxe estamos aquí para presentar este cuarto libro, Enrique Labarta Pose, o poeta da terra. A autoría de Polo Correo do Vento, formado por Enrique Mauricio e Carlos Taboada, que conta coas ilustracións de Tania Solla. Ambos os dous, Carlos e Quique, son de Pontevedra, desa cidade na que, por certo, residiu Enrique e onde tivo unha gran produción literaria e que hoxe tamén ten unha rúa co seu nome. Polo Correo do Vento é un colectivo creado por Quique, que é escritor, e Carlos, que é caricaturista, se non me equivoco, dibujante. O que me deixa facer. Eles dedícanse a facer actividades, ademais de editar libros, para promover a lectura e a comprensión oral en galego para o público infantil, pero tamén para fomentar o desenvolvemento da creatividade e da expresión artística entre as máis pequenas e os máis pequenos. E, se non me equivoco, tamén nos van facer unha pequena demostración da que realizan nas súas actividades. Ademais de presentarnos o libro, obviamente. Así que vos deixo con eles. Bueno, pois, moitísimas grazas. Para nós hoxe estar aquí con vos é un agasallo. O sea, nós neste centro xa estivemos moitas veces xa facendo contadas para o Instituto de Baio ou tamén no cole de Zas, non? Como ben dixo aquí Tania, hoxe un día tamén de presentación e tamén de agradecer. Queremos agradecer primeiro ao Concello de Zas por confiar en nós para levar a cabo este libro, ¿no? esta biografía para un público infantil ou para todos os públicos, se cadra, porque nos pensamos nos libros que facemos nós, queremos facerlos para que teñan moitas lecturas, que poida ter o mellor un primeiro lector ou unha primeira lectora que ten unhas ilustracións que nos pensamos que son moi bonitas e que pode ser atractivo a lectura, tamén para os pais e as nais que están alendo, para coñecer esta figura, ou mellor para algún, non digo investigador, pero unha persoa que teña xente curiosidade por Enrique Labarta, ou por calquera que pensamos nós os nosos libros, non? Que dicíamos de que grazas ao Concello de Zas, porque isto non é dun día, nós levamos como mellor 10 anos xa colaborando co Concello de Zas, facendo actividades de contacontos, xa vos digo, con Tania ou con Fidel, fixémonos seareiros do bar Tívoli en Zas, sempre hai que citalo porque todo vai, non? E de chegar ali ás 10 da mañá e que te poñan esas fantásticas consumicións. Sí, o trato é inmellorable. Bueno, xa que estás a falar, tamén quería agradecer ao Concello de antes de comenzar, non?
agradecer o Concello de Zas, o que di que todos estes 10 anos están hoxe aquí, non? Unha honra para nós presentar este libro que ilustrou Tania Solla. Eu veño, pois ela disculpa se non puido vir, pero veño eu no seu nome para facer un pequeno debuxo do que facemos nas escolas e facer unha pequena homenaxe a Enrique Labarta. Claro, porque nas nosas escolas o que facemos contacontos. Por certo, hai un contacontos preparado de Enrique Labarta, para o público infantil, e mentre un conta, o outro debuxa, e logo facemos un obradoiro de debuxo. Neste caso, será unha caricatura de Enrique Labarta. Vou comenzando. Eu penso que sí. Mirade, como comezamos a facer este libro? Pois mirade, non somos de Pontevedra. Como ben sabedes, os que sabedes ben a biografía de Enrique Labarta, ele é de Baio, sí. Ele é da Costa da Morte, sí, pero ele tamén é de moitos sitios. E un dos sitios onde é de Pontevedra. E ele é un dos creadores da figura do entroido pontevedrés, que é o loro Rabachol. Se queredes me dais un segundo, sai no libro, pero conto. Había unha tertulia en Pontevedra de un farmacéutico que se chamaba Perfecto Feijó, e ali iban todas a sociedade pontevedresa, e aí estaba Enrique Labarta, porque Enrique Labarta, cando estudamos a súa figura, vemos que está en todos os sitios. É un home que cae ben, que é unha cousa importantísima. Sí, que nos preguntan, cando chegamos a Zas un pouco, que tiñamos que partir dos pontevedreses, non? Somos máis xente no colectivo, a falar de Labarta Pose. Pero nos consideramos tamén un pouco noso, non? O que nos pasaba con Restina Otero Redondela, non? E dicíamos ao neto, e que nos querémola moito tamén. Pois a Labarta Pose pásanos o mesmo. Escoitamos como fala a xente senlleira como Castelao, Perfecto Feijó, por suposto, os irmáns Guluais. Penso que Quique máis eu gustaríanos ter vivido esas esmorgas, esas festas literarias e demais con ese grupo de xente do que Labarta formaba Pose e que tengan toda a nosa admiración e respeto. Claro, como ben sabedes, en Pontevedra non sei sabedes que é unha rúa que ten o nome de Enrique Labarta. El foi, dicimos, o creador do Pontevedrés, dun loro, ese loro que estaba nunha botica, e era un loro que o mellor pasaba a xente e dicía que non se fía. Era un loro simpático. E cando morreu fixeronlle un pasamento, fixeronlle un enterro. E un dos que fixo a esquela foi... Tamén, xente miúda, pero a veces non era tan simpático. Con Emilia Pardo Bazán non era tan simpático. Depende de quen pasara. Entón, pois fixolle a esquela. Entón, nós tamén xa vimos que o Concello de Zas estaba a traballar esta figura, nós xa teñamos relación co Concello de Zas e fomos a falar co alcalde, con Tania, con Fidel, e foi todo facilidades para nós. Unha das cousas que tamén queríamos agradecer a este Concello é que, bueno, é un Concello que se implica pola cultura, que decide gastar estes recursos escasos en poñer en valor a un veciño, como foi Enrique Labarta. Nós xa tratábamos a figura de Enrique Labarta cando neste libro que dedicamos a Filomena Dato pois falaba tamén destas tertulias da Pontevedra do 19, de finais do 19, e falaba de que estaba ali Enrique Labarta. Bueno, pois foi quedar con eles e poñernos a traballar. Que quixemos facer? Quixemos facer o que vos dixemos, un libro que tiña moitas lecturas para un público infantil, tamén para un público adulto, pode ser, e misturar esa biografía que sea simpática con datos reais, non? Con datos reais e con partes dos seus poemas. Guiámonos moitos, por exemplo, da antoloxía poética que falaba de Zainada, de artigos, por exemplo, que fixo a Real Academia, como de Jorge, con material que fixo Tania. Foi un pouco do que fomos tirando, non? Que contamos? Contamos a biografía de un home que nace, como ben sabedes, aquí en Baio, que quixemos poñer no libro moitísimas, situalo tanto aquí na contorna, falamos de Baio, falamos da subida ao monte, subimos das romerías que vai, o que falan os seus poemas, por exemplo, de Luis da Barca, de Umbriño, e logo ir como vai mudando ao longo da súa vida, non? Como vai a Santiago, o que falábamos antes con Jorge, non? Que dicimos, é un home de Baio, sí, un home tamén de Santiago, non? Un home que vive a Tuna, por exemplo, non sei se sabedes que é unha figura que sai da Casa da Troia, está paseada na figura de Enrique Labarta. Bueno, aquí seguro que o sabedes, nós non o sabíamos, non? E queríamos tamén o tema de valorar un home que disfrutou da vida,
que desfrutou da vida en Santiago. O sea, por exemplo, que eu xa teño 47 anos, e sigo botando de menos o meu tempo en Santiago, o tempo que disfrutei daquel tempo. Me imagino que Enrique Labarta tamén, ao cabo do tempo, botaría de menos todo o tempo que el pasou alá estudando en Santiago. Como logo el chega aquí, e como logo el ten que non se ve máis ben de abogado, e marcha a Pontevedra, e en Pontevedra onde temos nos esa unión con el, non? El entra a traballar en Facenda, ali que nos tamén choca, nos chega de fora, e é unha parte importantísima da sociedade pontevedresa, convidado a calquer sitio. E como tamén, que poñía aquí Tania nesta montaxe que fai aquí, comeza a ser editor, comeza a editar, publicar novos libros, non? Comeza tamén esa etapa de editor, esa etapa de fotógrafo. É un pioneiro da fotografía e do uso da fotografía nos xornais. Coñece a Zagala, un fantástico fotógrafo galego. E logo a idea do fonógrafo tamén, o sea, eu imagino el cando iba, conta, non? Cando vai levando o fonógrafo por distintos povos de Galicia, que sentiría a xente escoitando o que dicían as zarzuelas, por exemplo, non? Cando el o conta, cando vai a Caldas de Reis, se presenta como deputado, non sae polo Partido Judicial de Caldas de Reis e Cambados, non sae elexido, e vai de novo ali, monta unha, está coa xente, sabe perder ben. É unha figura entrañable. O sea, eu penso que a todos nos gustaría coñecer a Labarta e ser amigo dele. E por eso tamén gustounos moito. Logo tiñamos dúbida co tema do título. Eso foi unha cousa tamén aquí do Concello, non? Pois é que dalle a Noraboa, porque o poeta da terra pois é xustamente o que dicíamos de Baio, da Costa de Marte, de Santiago, de Pontevedra. Ou logo, cando marcho a Barcelona, ainda falábamos ahora con Jorge, cando morre en Barcelona, fallo todo cheo de xente ali, todo cheo, un home querido. Sí, antes de marchar, cando volve estando na súa estancia en Barcelona, nos estábamos buscando información sobre Castelao, non? Tivemos unha liorta un pouco grave outro día, se Castelao no Carepas remaba ou non remaba, non? Carepas era un club de remo en Pontevedra que o seu lema era remo e bocadillos. Entón, non sei se ele estivo, seguro que os bocadillos non me ha dúbida, pero se Castelao remaba ou non, entón estivemos lendo todos os libros que tiñamos, a documentación do Museo de Pontevedra, e atopei un epígrafe moi chulo que fala de como volve Labarta de Barcelona, como que volve ese colega, se me decide esa expresión, que todo o mundo quere ver. Entón, Atilino Fontanari, que era un italiano que era maestro de esgrima de Valle Inclán, por exemplo, Pintor Fonseca, Renato Ulloa, todos xente poetas, xente da cultura, Castelao mesmo, claro, estaba buscando cousas de Castelao, reúnense para facer unha comida no Hotel Engracia para eses días que vai estar. Como ese cariño que lle teñen a ese amigo que volve uns días. Claro, e por iso, por todas estas cousas, non vemos que esta candidatura que está levando as asociacións que apoian a que Enrique Labarta poida ser unha vez Letras Galegas, acardamos que a ver se para o ano pode ser o Concello de Zas, pois ten chicha para ser homenaxeado, o sea, ten moito fondo para poder ser homenaxeado este home. A súa temática é actual, non me digades. O poema cando fala do galego, por exemplo, da diferencia do galego co catalán, por exemplo. É un poema que eu non sei se é asinado onte, puderon asinar onte, ou puderon asinar hai máis de 100 anos. Non se sabe, porque é actual, por exemplo. O tema, por exemplo, da tauromaquia, cando fala das corridas de touros en Noia. Entón, pois, outra temática que é actual, por exemplo. Pasan os anos, e moitas veces, non sei se vos pasa, que a valía dun grupo de música, ou dun poeta, ou dun escritor, é co paso do tempo. E con Enrique Labarta vimos cousas de hai 100 anos que son actuais. Entón, dica a súa calidade. Por exemplo, que dicía ahora Tania da defensa das mulleres, que escribe Enrique Labarta tamén. Hai tema social, por exemplo, que ten Enrique Labarta. Ese fondo que ten, pois é unha das patas, digamos, desta candidatura, desa calidade que ten. Esa calidade que ten tamén a hora de, que falábamos ahora con
aquí con Jorge, que ten o tema de, non queremos chamalo de escritor profesional, non, ou sí, o mellor, non sei, o de presentarse a concursos con moito nivel e que ele gaña os concursos, tamén polo tema dos cartos, que non ten por que estar mal visto, o sea, que ele quera gañar, presentou os concursos, cando escribe este concurso de Ourense que gana, ese concurso literario, e ademais escribe que a mí me parece moi simpático e moi bonito cando remata con todo o que gañas en Ourense, non? Con os cartos que gañou aí en Ourense. Oye, pois é outro punto, non? Para poñer en A ver, non deixa de ser un debate hoxe en alza, non? A dignificación do traballo da cultura, non? Que moitas veces pois hai aí como unhas marxes, non? Se tes que traballar, nos preguntanos todos os días, temos que facer, e que outra cousa facer? A que vos dedicar? Non, nos preguntamos diariamente, somos profesionais da cultura, facemos moitas cousas porque non podemos vivir dunha sola, temos que ter versatilidade, non? Pero sí que nos dedicamos, somos profesionais da cultura. É un debate que ainda está... Que ainda é actual, claro, claro que sí. Pois ele sigue con esas... pensamos que é unha cousa positiva, tamén o que decíamos antes falando con Jorge. Non é que sexas bo vendo a quen lle gañas. Non quero entrar nese debate, pero é que aqueles concursos tiñan moitísimo nivel, por exemplo. Aqueles concursos que tamén outra forma de chegar a él foi cando lle gaña un concurso a Filomena Gato, ou sea, outra candidata homenaxeada para o Día das Letras. Bueno, pois esta é a nosa presentación do libro. Este libro irá foi unido a unha serie de contacontos que agardamos de Porto da Galicia. Xa está a venda o libro, ten unha librería aquí de Baio, non? Sí. A librería de Baio que está aí, sempre hai que deixar unha serie de exemplares por si vos presta, nos queríamos encantados de asinar o que consideredes, e é un grau de área para sumar para neste proceso de que chegue as letras. Outra cousa que tamén gostaríamos dicir é que non queríamos ver este ano como se fora un fracaso, porque quedar finalista das letras non é para nada un fracaso, e que todas as candidaturas que ao final son homenaxeadas é un camiño de longo percorrido. Tú vas vendo ao longo do ano, ao longo dos anos, como van sendo os finalistas, ao final quen é a que consigue. Nos agardaremos que poida ser canto antes mellor e que podamos disfrutar os xuntos aquí con vos. Pois moitísimas grazas. Grazas, Quique e Carlos. Bueno, supoño que a caricatura podemos quedar con ela despois, verdad? Por suposto. Para sumala a exposición que temos. Eu como la sei, non te pinto algo de usado que aí. Para a difusión da figura de Labarta Pose, xa que o obxectivo de todas as accións que está facendo o Concello, como ben dixo o alcalde en múltiples ocasións, non só é conseguir que lle dediquen o Día das Letras Galegas, senón que o obxectivo tamén é difundir e dar a coñecer a figura dun veciño de Baio a quen parece que a historia olvidou, como xa dixe. Parece que tampouco é que tivera moita sorte, porque cando o nomearon membro da Real Academia Galega atopábase en Barcelona e non poido tomar posesión do cargo. Pero, como dicía, para a difusión da súa figura, o Concello, xunto coa Comisión Enrique Labarta Pose, xa leva varios anos realizando diversas actividades. Aí está a exposición sobre a súa vida e obra, que se pode ver de forma permanente no Centro Sociocultural, aquí ao lado, que viaxou por colexios, universidades e outros espazos como o Colexio de Fonseca. Este ano sumouse unha cámara cedida por un descendente de Labarta, Ángel, que tamén está presente, e que ben poidera ser a que Enrique Labarta empregaba para sacar as súas fotos, porque tamén se dedicaba a fotografía e tiña sona. O Concello tamén recolleu o legado que o bisneto de Labarta lle enviara a Pepe de Valiña e que estivo custodiado polas súas irmáns que o cederon ao Concello e que agora tamén forma parte desa exposición permanente. Creouse un roteiro literario en torno aos espazos bibliográficos e literarios en colaboración co Consello da Cultura Galega, en cuxa página web se pode ver. E posteriormente editouse un folleto con dita ruta. Organizáronse as xornadas
que baixo o nome As pegadas de Enrique Labarta Pose, distintos expertos analizaron a súa figura e obra, e algúns deles tamén están aquí presentes. Colaborouse na edición do libro Antoloxía Poética de Enrique Labarta Pose. Un autor está aquí presente, outro finalmente non puido vir. Creouse unha web propia do autor para unar na rede toda a información sobre a súa vida e obra. Enviáronse a todos os centros de educación secundaria da Costa da Morte todos os exemplares da antoloxía para que estivera disponible para a xuventude. E non me podo olvidar da labor de Ricardo García Mira, aquí presente tamén, que cando foi deputado conseguiu que se aprobara por unanimidade unha proposición non de lei que instaba o goberno a difundir a figura de Labarta. Como vedes, son múltiples as accións que se levan realizando nos últimos anos e que creo que aínda queda algunha no tinteiro, pois o ano que ven, como sabedes, é o centenario da súa morte. O 13 de maio, case o mesmo día de celebración do Día das Letras Galegas. Para todas estas actividades sempre se contou coa colaboración da Comisión Enrique Labarta Pose para as Letras Galegas. A súa opinión e axuda sempre foi fundamental e nunca se tivo un non por resposta. E por iso tamén está na mesa, no sofá, o seu presidente, Jorge Mira, que eu iba a facer falar de primeiro, pero como para abrir o acto, pero como o coñezo, igual, o primeiro que di cando chega aquí estou flipando, pois preferín que falar despois de ver en acción aos autores do libro. Como me mandaron ser a presentadora, pois tomei unha licenza de lesir a orde das intervencións. Aquí sí que Jorge despois xa me dis se me equivoco ou non me equivoco. Efectivamente estou flipando, porque sabedes que me se puso esta escenografía tan famosa, tan moderna, esa iría a chegar para quedarse, non? Porque isto é un adianto que marca nivel, non? E nivel tamén non ten esta iniciativa na que estamos todos enfocados, non? Sobre todo en Baio, que ha de reivindicar a figura de Labarta. Como pon ese cartel aí, ano que ven cumprense 100 anos de seu pasamento, e ainda que Labarta foi moi coñecido na súa época, moi famoso na súa época, dentro do que era a fama daquele tempo, sobre ese especie como de túnel escuro, non? Que como moito por fora, a tarefa de recuperalo é unha tarefa que leva un longuísimo percorrido, non? Se empezou, pois, o pouco de morrer del, dedicouse a praza en Baio que talla 40 caballos da botica, mesmo en Barcelona, mencionouse aquí no barrio de Gracia, unha cousa multitudinaria, 25 anos despois do seu pasamento. Houve figuras en Baio que o reivindicaron, non? Da familia Romero de Lema, xente aquí que lle puso o seu nome ao Colexio de Baio, Pepe de Valiña. Aquí sempre houve unha especie como de fío que estivo aí intentando rescatar. Esa sensibilidade que estaba no ambiente concretouse no ano 99, ou fai agora 98-99, fai agora 25 anos, unha creación dunha comisión que era totalmente transversal, porque estaban todas as asociacións da Vila de Baio, que son moitísimas, e contribucións de moitísima xente de Baio, e sen ser de Baio, da Costa da Morte, a esa comisión van aderindo esforzos de moitísima xente de outros lugares, non? Como tamén dixo Tania moi ben, o espectro de accións é inmenso. Non se me ocorre ninguna outra candidatura en Galicia para letra galega que teña esta variedade, esta riqueza de esforzos, non? Se mencionaba ela, as cosas que xeron incluso de Ricardo, non? Cando fui parlamentario no Congreso de los Diputados aí en Madrid, pois esa proposición non de lei que instaba o goberno de España a facer isto. Era que Labarta e Pontal, esa iniciativa que ele conseguiu pactar con todos os grupos. Cando un veo detalle desa iniciativa, pois como tuvo que negociar con Convergencia, que era crear a Convergencia Unión, tuvo que negociar con todos os partidos políticos. Non como vedes, o espectro é enorme. Claro, non é o obxectivo único que se xa homenaxeado con letras galegas, non? Porque evidentemente esta tarefa que se está facendo está estendendo o nome de Labarta por aí adiante, e estender o nome de Labarta, estender o nome do Concello de Zas por aí adiante, e estender a Costa da Morte por aí adiante. Era unha figura que tamén recollía moito o espírito desta zona. Pero, que dúbida cabe,
que un obxectivo estratégico, e por eso a comisión se chama Comisión Enrique Labarta Pose para as Letras Galegas, é que a Academia o recoñeza. A Academia xa está chea de oírnos, non? E cada vez percibimos, non, os que estamos máis en riba do labor, está aí Cheito, non, que tamén non sabe perfectamente polo labor que tan intenso que está a facer, que os señores e señoras académicos son cada vez máis sensibles a esta iniciativa e valoran, e constanos que valoran como deben valorar todo o esforzo que se está a facer. E certamente, nos últimos 5 anos, houve un incremento, 5 ou 4 anos, houve un incremento espectacular da actividade. O sea, non falamos só do que mencionaba Dalla, mesmo no Consello da Cultura Galega, hai agora un roteiro literario dos poucos que hai, dedicado a Labarta e a Costa da Morte, está todo este traballo inmenso, evidentemente, vai pouco a pouco convencendo a xente que ten que votar. Este ano, por primeira vez, como se dixo, apareceu xa o seu nome no plenario. Se un ve históricamente todo o fluxo histórico, non, de como foron as decisións da Academia, e ve o que saiu e os que aparecían na mesa e non saíron, un vai vendo como invariablemente os que se foron propostos nun ano e non saíron, acabaron saindo máis tarde ou máis cedo. De feito, cando preguntas e falas por aí, máis ou menos na Academia dinche acabará saindo. E por iso hai que darse conta de que facedes un bo investimento estratégico o vosso colectivo, porque realmente, como todos sabemos, cando hai unha figura que é nomeada para Letras Galegas, onde máis impacto editorial se produce no tecido educativo, porque todo o tecido educativo de Galicia vai a ter como tema de traballo a figura de Labarta. Este produto que se presenta, dende logo vai ser unha estrela en primaria, non? Supoño que está pasada para primaria. Isto, lógicamente, será bo para vos como empresa, será bo para os valleses, que veremos o noso veciño ser apreciado en todas partes, e será bo tamén para a imaxe do Concello de Zas, que, en certo modo, estará marcando a súa influencia. O Concello de Zas é un concello pequeno, e que empece a ser estudado por toda Galicia, por a Coruña, por Vigo. Mencionamos todos os colexios de Vigo, todos os colexios da Coruña, estudando unha figura, preguntando onde é, é de Valle, deste concello, é unha cousa moi relevante, e dende logo non se me ocorre outra acción de proxección exterior de máis calado para o Concello de Zas que esta, porque o acceso ao territorio. O libro está moi ben feito, porque, digamos, resume as ideas principais, ponse na cabeza do alumno medio, non? De primaria. Eu espero que acabe pronto na Academia tamén este libro, para que vexan na Academia que todos os fíos que se defenden de aquí os tocan todos os paus. Isto consta, pois xa vos digo, vos veredes todos os anos que se mencionan persoas, potenciais candidatos e tal, pero xa vos digo, un despregue como o que está habendo nos últimos anos, moi poucas veces. Así que esperemos que pronto podamos celebrar, a ver se tocar a flauta e o ano que ven, que é o ano de centenario, o elixen. Nese caso, teredes que reimprimir moitos exemplares, e tamén habrá que reimprimir os exemplares como que o Elixema, o de Antología Poética, que fixo comparar que xa non pode estar, e outra obra máis que se está preparando e que sairá en breve. E, bueno, se iso ocorrera, habría que pensar tamén que festa se vai facer en Baio, no Concello de Zas, para esa efeméride, porque vai ser unha efeméride moi bonita. Estou orientando moito, porque a mellor tarda uns anos. Pero xa vos digo, eu insisto que acabará saindo, eu teño claro. Entón, este tipo de pasos son importantes para ir construindo para que iso chegue. Así que a ver se convén a cousa. Eso que non me equivoquei. E por último, e antes de darlle paso ao alcalde, que despois del diz que non pode falar ninguén, quero agradecerlle aquí que a Carlos por deixarme participar no seu proxecto, a Jorge e a Comisión por estar sempre disponibles, axudando, colaborando, e a toda esa xente, moita dela aquí,
que sempre están axudando dunha maneira ou doutra. Tamén agradecer ao alcalde a liberdade da que gozo a hora de traballar e a súa confianza. Así que, cando queiras, podes pechar o acto. Dixeches que as cousas van a acabar ben. Pois eu creo que sí que van a acabar ben. Non sei se será o ano que ven non é, deslogo. Non sei se será o ano seguinte ou outro ano, pero sí que van a acabar ben. Bueno, primeiro quería empezar dándolle a noraboa ás cantareiras, porque a Real Academia, como todos sabedes, alícalle o ano que ven, o Día das Letras Galegas, as cantareiras, non? Nós somos unha terra de cantareiras, tanto a comarca de Soneira e Bergantiños, e o Concello de Zas tamén, que ten cantareiras. E desde aquí reitero outra vez a Real Academia o ofrecemento que fixemos dentro do Concello para que calquera actividade que fagan o ano que ven, que farán, supoño, múltiples e variadas, o Concello estará, este Concello, o Concello de Zas, estará sempre disposto a axudarlle e a colaborar en todas aquelas actividades que eles nos digan, non? Eso trasladamos yo tamén, antes de saber a quen lle iban a dar ao presidente da Real Academia Galega, e reitero aquí tamén públicamente, non? Despois tamén, bueno, agradecer a todos que estades aquí neste acto, tamén os concelleiros, teniente alcalde, concelleira, portavoz do Partido Socialista, portavoz do Partido Popular, e porque nos menciona así, obviamente por educación, pero tamén porque estamos demostrando que isto non é un empeño ou non é unha tarefa dun goberno municipal solo, que podría, e é legítimo, sino que de toda a corporación municipal. En este caso, pois todos estamos unidos e todos estamos detrás destes proxectos que se levan a cabo, non? E agradecerlle que sempre este e participen nestes actos que facemos, non? Bueno, a verdade é que cando nos propuseron ou viñeron ali a propoñerme este libro por o medio de Tania, pois os autores son moi listos e trouxeron un libro xa, claro. Entón, non é só que te expliquen, sino que me amosaron como quedou a obra e como iba a quedar este libro de la Barta, non? E a verdade é que é moi bonito, merece a pena que o leades, que o teñades, que o teñades nas vosas casas, porque é moi bonito, non é só para rapaces, é moi ameno, ten unhas ilustracións moi fermosas e foron capaces tamén de resumir en poucas páxinas, como dixo Jorge, todos os aspectos fundamentais da vida e obra de la Barta. Entón, pois, parabéns, e porque eu creo que vos esmerastes, este ainda é mellor que os anteriores, teño que decir, pero, e ademais, a un precio, pois, verdadeiramente asequible, non? Tanto 6 euros, o sea, vamos, pois que beben cubatas, pois creo que a cubata me parece, non estou tanto, pero creo que non. E tamén, esta é unha labor de todo un goberno municipal, pero eu diría tamén que é de toda unha sociedade, de vai, como dicía Jorge aquí, participan todas as asociacións, tamén todo o Concello, pero ampliaría a toda a Costa da Morte, non? A toda a comarca, porque, bueno, somos a comarca que máis galegofalantes ten, agora precisamente que está pois en debate e de actualidade a perda de galegofalantes en Galicia, pois nós somos a comarca que máis galegofalantes ten e, bueno, fai moito tempo que non hai un escritor nado nesta terra pois que teña un día dedicado ás letras galegas, non? Así tamén o trasladamos ao presidente da Real Academia e, bueno, e se non o logramos, pois mira que ben, estamos aquí todos reunidos, patrocinamos ou promovemos un libro, aquí coñecemos os autores, bueno, os coñecemos con os contacontos precisamente, non? Pero diría, vimos mundo, fomos a Pontevedra, fomos a Santiago, andamos por o mundo aí ata Coruña, a exposición estivo por aí. Entón, pois, se non o logramos, que eu espero que sí, sí que destinamos cartos á cultura, destinamos a que este mundo sea un pouquiño mellor, a que teñamos un pouco máis de coñecementos, sobre un veciño de bairro, sobre unha persoa que agora teño que recoñecer, antes non a coñecía, bueno, pois tan
tan cercana ou de forma tan íntima como agora, non? Porque a verdade é que o que si penso a veces é que, ahora relendo a súa poesía, vas coñecendo claro, os poetas, non? Neste caso o Labarta, pois eu creo que deixan moita parte de si, dos seus sentimentos, obviamente na súa poesía, non? A poesía pois é algo que sale do corazón, da alma, non? E ele deixa moito de como era el e das vivencias súas na poesía. E a verdade é que vas lendo as súas poesías e cada vez acercaste máis a persoa, o poeta, e ves que era unha persoa con unha gran calidade humana, sin coñecela, pero é que agora pues, parece que vas coñecendo, non? E parece que nos vai dicindo, que nos vai dando ánimos e que nos vai dicindo un paso máis, non vos rindades, seguide e seguramente dentro de 2 anos teremos e faremos esa gran festa que di Jorge aquí no Concello e teremos que pensar xa en que vamos a facer cando lle diquen o Día das Letras Galegas, non? Obviamente estamos pensando en que vamos a facer o centenario, que é o ano que ven, non? E como dixen antes, pois se non lle dan o que está claro é que o Concello de Zas siga apostando pola cultura e siga apostando por dar a coñecer a súa obra e nada, espero que a Real Academia pois sexa que non faga caso así falando claramente e que pois a verdade que é difícil, vos decir aquí que é complicado, que eu non sabía que isto era tan complicado, como dixemos a Freixanes, ao presidente, oye, non te queixes, agora todo o mundo sabe como funciona a Real Academia, como se elixe o escritor, o que se dedica ese ano das letras galegas, porque hasta este momento non sabía nada, pero gracias a nós, agora todo o mundo está pendiente, que si tal, que si a estes, que si a vosotros, e a verdade que o recoñeciu, dixo, sí, que esta publicidade, desde logo que a vos, os ven moi ben, non? E nós seguiremos facendo publicidade como se lixe do presidente da Real Academia que lle toque e non deixaremos de facelo porque aparte o que dixen agora estou de alcalde pero este é unha iniciativa e un empeño de Concello e entón este aposto que vai a seguir como hasta agora pensando para que lle dediquen un Día das Letras Galegas. Moitas gracias. Se queres preguntar algo, como ahora estamos así, pues podes preguntar algo. Bueno, eso, se alguén quere preguntar algo, al final tengo que falar despois de ti. No, a ver, tamén, hai que dicir que tamén, a ver, o traballo que fai Tania, que é un traballo do Concello, os que sabemos de cerca como funciona, Tania fai un traballo moi intenso. Realmente, moitas das cosas que se moveron levan o seu selo dunha maneira ou outra. Por certo, teño que... Ahora que dis que non dixen antes, a verdade, que unha das cousas, claro, non levar escrito un guión, non? Que unha das cousas, obviamente, como alcalde, tes moitas cousas que facer no día a día e no teu traballo, non? Como alcalde. Pero unha das que máis agrado me representa, unha das máis agradecidas e da que estou máis, digamos, relaxado, non? É cando estamos, reunidos coa comisión e coa esta xente que está por aí tamén, está Chema, está Chaito, está Varela, que todo está, pero intercambiamos ideas para ver que se pode facer, que non se pode facer, e a verdade é que, é distendido e pasas un momento distraído, pensando, obviamente, en que vas a facer, non? En cousas serias, obviamente, que non é unha festa, porque además estes non beben, entón non podemos, pero bueno, e é unha das cousas máis agradables, ese tipo de reunións, a verdade. Eu non co dixen, pero xa o digo aquí. A ele non se pode decir, pero vamos. Pero sí que, ademais, o traballo de moita xente que está por aí, xa falas, non só de conceptos. Bueno, mío xa falastes deso, pero este ano logrouse algo que nunca se lograra, que hai que valorar, non? Que é que tres académicos numerarios presentar a Galabarta, que nunca antes se conseguía. E non é nada fácil, porque hai compromisos adquiridos de moitos anos. Por exemplo, das cantareiras tivo tanta votación porque xa se presentaba o ano pasado e quedara aprazado, moitos e moitas comprometeran o seu voto, non?
Digo que non é nada fácil, pero conseguimos meterlo junto con Antón Tobar e as cantareiras. Bueno, xa está metido, xa soa, non? Bueno, o que nos presentou, pois, foi un vecillo comarcano, bueno, da zona, non lle chamo comarca, a zona xeográfica da Costa da Morte, que é Manuel González, que é da Picota Mazarinos, non por amizade, que tamén nos conoce, non? Pero él mismo nos dixo que desde logo, que merecía o Día de Letras Galegas, pero os ollos fechados, non? Por lo tanto, ese paso está dado, agora hai que existir, non os nosos esforzos de todos non foron en van, senón que conseguiuse introducirse nese círculo de escritores, pois poden ser homenaxeados no Día de Letras Galegas, non? Hai que seguir seguir como digo o alcalde, como digo o presidente da comisión, Jorge, etcétera, como decir vos tamén, continuar por este camiño con máis actos, tamén este centenario, hai que seguir demostrando que isto está vivo, non? Por lo tanto, valorar este logro que despois a votación non nos importa, xa sabíamos que non iba a resultar, pois había noticia de que o das cantareiras iba a arrasar, está ben, o que dixo o alcalde tamén, que tamén nos suscribimos, aquí desde logo é terra de cantareiras, aquí teño a miña sobrinha aquí ao lado, digo dicir, foi unha máis, por lo tanto, pois, valorar ese logro, simplemente. Felicitar os autores tamén polo... Pero hai que agradecerles a estas persoas, a estes tres numerarios da Real Academia que presentaron a candidatura, como dixen antes, pero desde logo que estamos agradecidos, obviamente. Que non sei... Digo que antes non o dixen, pero que agradecer a eses tres numerarios que presentaron a candidatura, porque sin eso, non dixen como funciona. Manuel González recibíchelo aquí, pois, moi dignamente, que marchou todo contento do novo recibimento, que a presentou desde Viena, todo isto, que estaba en Viena coa muller, que, bueno, a muller tiña, bueno, estaba clases alá, e presentou unha desde alá, que si el chega a estar presente no pleno da academia, o mellor, pois, é un impulso máis lle daba, pero... É que non dixen antes, porque, bueno, moitos xa sabemos como se fai a elección do escritor, que se lle dedica o Día das Letras Galegas. Para que entren e se poda votar ali dentro, ten que haber unha proposta suscrita por tres numerarios. Se non se presenta esa proposta, inda que queiran votar, non poden votar. Entón, hai que agradecerlle a Manolo bueno, que o presentase e recibimos no Concello, asinou no libro de honra, porque aparte é un numerario da Real Academia, aparte unha figura da nosa cultura importante. Pois moitas gracias por isso. It's